castelos de Moeche, chantada pena corneira, mil mandalle a lanzada, e as gaitas a tocar. E as gaitas a tocar. Mentras caían os castelos nos buratos, agachábanse os nobles como a ratos. E as gaitas a tocar. E as gaitas a tocar. Borracheiros e Cea, Altamira, Boán, Amarantes, Arriecira, e as gaitas a tocar. E as gaitas a tocar. Os señores en terras estranxeiras Galicia era unha festa de fogueiras. E as gaitas a tocar. E as gaitas a tocar. O ahumado que vedes aí na parede é o ahumado natural, aínda dos fornos. E aquí, ves o que vos comentei antes, como esas escaleiras arrancan en pé de pedra hacia arriba e volven a estar marcadas na parede por donde iban os de madeira. Aquí non estaba cubeito o teito, que había unha pasarela como esa dai, pero que tiña uns 5 ou 10 centímetros máis que esta, pero non estaba cubeito. Esta lousa que vedes aquí era donde se colgaba toda a carne para afumala. Soutomaior, Arroches e Teventos, Caera, Castro, Caldelas, faltaban os 200.